Bueno, pois estamos aquí xa rematado o espectáculo do Ceres. A valoración eu penso que foi moi positiva. Bueno, pero di a ti, Avelino. Que seria te vexo, si foi unha festa do amor. Estuvemos aquí estupendamente. Dices que o valor é de verdad. Pois eso, foi unha festa estupenda do amor. Aquí estiveron pois, os nosos poetas. Comezamos ás 7:30, que hora é? Que non sei. Eu que sei, debe de ser ás 9 ou así. Fíxate se hai amor. Todo este tempo recitando, falando do amor, facéndolle os honores a San Valentín. Eu creo que mellor non se pode estar. O ambiente do Ceres foi inmellorable, aí o temos, Ademais, como nos tratan como aquí. Como nos trataron de maravilla. Que maravilla de xente. Bueno, e os poetas da xente do redor, que? Bueno, direiche que estiveron todos geniales. Emocionoume Anita Dinamita, como lle chamo eu, emocionoume Armando, Segis, que tuvo esa delicadeza de dedicar os poemas, César, aquí ao Ceres, e despois, claro, a voz inconfundible de Marina, que me emocionou moitísimo, co poema que escribiches aquí mismo, mentre estábamos recitando os outros, e que despois liches ese maravilloso poema de la Rosa, que cada vez que eu leo ese libro, e digocho non porque estén as cámaras diante, digocho de corazón, que xa forma parte dos meus libros de cabeceira, dos meus poemas de cabeceira. Estou esperando que te decidas para ver cando editamos ese novo poemario teu, que eu sei que o tes, pero o que pasa é que non tes tempo nin para decidirte para facer a escolma, pero xa estás retada aquí no Canal Cultura, que é o teu propio canal, que non te que podes estou fallar. acorralada, que non hai outra. Que non hai outra. Avelino, magnífica dirección tamén por parte túa, foi un papel extraordinario, hai días que apetece máis e apetece menos, pero aí está sempre. Sí. Bueno, Alberto, desde Alberto. Que vedes da ponencia de Alberto? Alberto, ademais, facendo referencia a como a poesía salva das adiccións. Ele falaba de certas adiccións que son... Da súa parella. Pero tamén falaba das adiccións das drogas, e falaba de outras adiccións das que ele está fuxindo. E alguén aquí, creo que foi Anxos, dixo, todos temos adiccións. E claro que temos... Mira, vou che dicir unha cousa. Así é. A adicción máis grande que temos é o medo. E a forma de vencer o medo é co amor. O máis aditivo que hai é o medo, que é iso que nos queren insulfar a todas horas. Sí, señor. Fora medo, viva adiante, o viva o amor. Bueno, pois parabéns, noraboa, foi unha tarde-noite preciosa. Bueno, podemos facer un emplazamento, porque o 19 estaremos no Liceo, o Mastín, é verdade, xunto con Armando e con Yolanda, e co autor do libro, que é outro libro que fala tamén de como se sufre, das dificultades da vida, de Pablo Cid, unha batalla ganada, que está escrito en catalán. Sí. E despois a gran cita, o 24, tamén no propio Liceo, que presentaremos a portada no número 21. E que agora xa cho podo confirmar, isto xa é exclusiva. Sí? Teremos conosco a Antonio Barros e o Grupo Loureiro. Vai ser máis que nada unha tarde musical. Fantástico. No Liceo, dice. No Liceo, o día 24 a partir das... Bueno, estamos, mira, chovennos os actos, Avelino, porque temos tanto amor. Tanto amor. Pero mira que Antonio, que está cheo de galas, que o home non pode vir, pero dixo nada. E Alma, mira, e Alma con él, a súa muller. Onde vai Antón así a súa Alma? Que me perdonei, Alma, pero Alma é a Alma, é a alma de Antonio. Antonio Barros, bueno. De feito, eu dediquei un poema de amor que se nos acorda e o por na escaleta esa que temos eu máis sempre, pois eu recitarei aquel día. Pois moi ben, queda dito, queda dito. A ver se non me esquezo, Queda dito, eso te recordarei. Dicos a todos os que nos escoitan no canal. Amor para todos. Amor para todos. Naufraxio, sen escumas. Eu quero ir contando en ti, unha por unha, as lendas e aventuras que zarpamos. Eu quero osar amor dese teu bico, esa esencia mariña en caracola, espertarme contigo, tatuar a boca co teu nome, o meu cofre, o meu delirio. Quero no teu peito botar áncora, no teu pelo arderán caricias bellas. Quero cantar por ti como as sereas, e que durmas o soño dos encantos. Eu quero o mar,
Amor que rouba a lúa cando no ceo asoma e cal Sabina envolta en bruma, raptala e túa e miña darános o seu brillo eternamente. Quero por ti soñar, ser hoxe e sempre pequena luz nas meniñas dos teus ollos e contemplarte e perderme pouco a pouco no corazón libre do pirata que me prende. Estos ojos sísmicos, como poéticos de aroma abierto, hay colgando de tus pestañas un silencio apalabrando el colchón vertical que cae bajo nuestros enredados dedos. Te derrito en mi garganta y te digiero sin tiempo, despacio. Creo haberte visto en la pupila de la luna antes de creer que existían los titanes. Crepita en la esquina de esta almohada, meciendo delicado esta habitación temblante. Meciendo a punto de caramelo, arqueando una parábola bajo tu nariz, el cuerpo que los dibuja. Y de tus labios, un pincel arroja el lienzo que guarda la silueta de dos tierras en este océano. Y parece que un beso te cerrará la boca. Como todas las cosas están llenas de mi alma, emerges de las cosas llenas del alma mía. Mariposas de sueño, te pareces a mi alma y te parece a la palabra melancolía. Me gustas cuando callas y estás como distante y estás como quejándote, mariposa en arrullo, y me oyes desde lejos y mi voz no te alcanza. Déjame que te calle con el silencio tuyo. Déjame que te hable también con tu silencio, claro como una lámpara, simple como un anillo. Eres como la noche, callada y constelada. Tu silencio es de estrella, tan lejano y sencillo. Me gustas cuando callas porque estás como ausente, distante y dolorosa como si hubieras muerto. Una palabra entonces, una sonrisa bastan. Y estoy alegre de que no sea cierto.